Bo día a todos y a todas. Bo día, señor secretario xeral de Política Lingüística. A verdade é que agardaba outra intervención e non unha lectura fidedigna do documento que nos deixaron, que nos trasladaron a estos grupos. E comenzaría precisamente pola forma en que entenden vostedes a participación. Algo xa se comentou anteriormente. Na propia carta que acompañaba a este documento, o seu documento, co desexo de acadar a máxima participación posible das forzas políticas con representación parlamentaria, achégolle 7 exemplares. Ben, permítame dicirlle que participar non é ser informado. É dicir, a participación exércese desde abaixo, podendo incidir no documento, podendo emendar. Eso é participar realmente, é dialéctica. A dialéctica é establecer unha postura de contrarios, moitas veces, e afrontar esa negatividade para superarla a través dun acordo. Pero estamos na sociedade que fuxe precisamente desa negatividade e vostedes apelan á participación pois, a través, ao mellor, dun correo e dun cuestionario e simplemente con entregarnos este documento que depositan no noso, digamos, zulo, no noso despacho, e vostede repite aquí as mesmas palabras. Síntome decepcionado porque eu penso que vostede ten máis capacidade e competencias, esa palabra que vostedes empregan moito, para facelo moito mellor. Desde logo, iso non é participar. E precisamente participar é o que falta aquí. En todo este texto, o que falta é iso. E, sobre todo, o dereito. O dereito, porque para nós, cando vostedes falan no plan, na páxina 15, de que coa elaboración deste plan o que se pretende é que aumentar a presenza do galego no ámbito galego sirva de efecto multiplicado no resto da poboación e que todo incide a través do ámbito empresarial, precisamente hai un eixo que é fundamental e que falta, porque o primeiro que debe servir este plan, en todo caso, é garantir o dereito da cidadanía a ser atendida en lingua galega en todos os eidos da vida en sociedade, incluídos os da economía e todos os sectores asociados a ela. Para nós é fundamental que a garantía do dereito da cidadanía figure, porque eso é o que permitirá a cidadanía reclamar despois a vulneración dese dereito e poder exercer esa forza. Non se trata só, é dicir, precisamente, ademais, vostedes son moi contradictorios tamén no uso dos datos do IGE, xa se dixo. Por un lado, no inicio, vostedes sí que recoñecen que hai un problema, dificultades na transmisión xeracional. Inda lembro aquí os debates que tivemos co señor Agustín Bamonde, incluso nalgúnha intervención súa, non é que se falaba de que non había, de que non era realmente tan problemático. Sen embargo, empezan con este dato. Ben, se realmente se quere actuar nese eixo, no da transmisión xeracional, desde logo non será a través do sector económico. Entende vostede por onde vou? É dicir, o problema entón estará neses outros sectores que sí que son fundamentais para que se poda solucionar ese gran problema que é o que vostedes mesmos recollen no inicio do seu documento. Quizáis un erro, un descuido, non o sei. Porque despois vostedes sí que xa volven ao seu discurso habitual, que foron os datos que usou aquí sobre o uso e competencias, que eu teño outros datos que, desde logo, preocupan e que falan da incidencia negativa do decreto do plurilingüismo nese sentido e na franxa do relevo xeracional. Si queremos incidir nesa problemática que vostedes recollen, hai que actuar no sector 1, no sector 2, sobre todo, que é o de educación, familia e mocidade, e actuar onde hai que actuar. É dicir, hai que ser coherentes. Vostedes recollen a problemática, pero logo, claro, dedícanse a un plan que é o sector económico, que, moi ben, pero desde logo, nos entendemos, ademais, algo que xa dixo a voceira do BNG, vostedes fan, collen o Plan Xeral de Normalización Lingüística 2004, non só fan un corta e pega, sino que, de feito, na presentación incluso degradan, porque cando din que vostedes adaptan o
Plan Xeral de Normalización Lingüística 2004 para facelo máis empresarial, a min eso xa me chirría, xa me produce, digo, xa vai supoñer unha devaluación máis do dereito de cidadanía e un fortalecemento máis doutra parte da cadea que logo non vamos ver o retorno, posiblemente. Xa aconteceu varias veces de que non vimos o retorno de incidir simplemente nun dos sectores, por exemplo, no económico, no sector empresarial, xa se dixo aquí, dicir, a vulneración de dereitos da cidadanía no acceso ao comercio, hostelería, en todos os sectores estes son frecuentes e, polo tanto, aí non se está actuando. Ben, polo tanto, eu, de verdade, agardaba outra cousa e logo, decir, xa se dixo, os orzamentos presentan vostedes, sí, medidas, nomes moi posmodernistas para os proxectos, que é a moda, non? Por o galego labor de todos, vamos, claro, sí, pero labor de... Ah, e outra cousa, cando vexo todos, en todo documento falta feminización, é dicir, en todo documento. Eu creo que hai que ter en conta, sabemos perfectamente que podemos filolóxicamente asumir, vale, pero cando falamos da sociedade e falamos dun documento que quere ter incidencia na sociedade, pois debemos incorporar tamén a ese 50% da poboación que está aí, no? E tamén nos textos. Cos orzamentos, vou ir aos orzamentos, é dicir, como se pode pretender creer, é dicir, unha, xa o dixo a voceira do BNG, é dicir, 2016, 1 millón de euros que non sabemos de onde van sair, por unha banda. Por outra banda, efectivamente, debería tipificarse de forma exhaustiva ter esa memoria económica financiera, pero a máis tipificarse por proxectos, porque vostedes me din aquí que no 2016 imos gastar, pois, en medidas sectoriais 269.131 euros, pois gustaríanos saber como, porque aquí non se sabe a través deste elenco e esta enumeración é imposible sabelo. Logo, a través do cooperativismo 2000, bueno, un pouco etéreo, non? Un pouco etéreo. E, de feito, moitas das medidas, vostede fala de medidas realistas, e 84 medidas realistas, bueno, eu botei unha lectura, e varias son medidas etéreas e que son, que se, como tautolóxico, é dicir, que se interrelacionan unhas con outras, é dicir, as do mundo TIC están implementadas en todas. É dicir, o mundo TIC para vostedes é, de verdade o digo, é dicir, se está se convertendo nunha obsesión. E absolutamente en todos os sectores vostedes falan do mundo TIC. Como si, xa o dixen incluso na lei da transparencia, un goberno electrónico non é un goberno aberto. Un goberno electrónico, un goberno TIC, non soluciona a participación da cidadanía, por exemplo, non soluciona o dereito de acceso da cidadanía a ser atendido en galego. Non pensen vostedes que por ter ferramentas TIC a cidadanía vai ser atendida en galego. É dicir, para quen estamos dando as ferramentas? Para o mundo da empresa ou para que a cidadanía vexa o seu dereito cumprido e garantido de poder vivir en galego? Pois é a cuestión, é dicir, eu vexo, hai moitas medidas ademais que se están facendo, implementando, vostede o sabe, a través do Ramón Piñeiro se puxeron en marcha dicionarios, motores en línea de recursos, traductolóxicos, dicionarios específicos, etc. E por sectores, xurídico, etc. E ese... medios non solucionaron aínda o problema básico, porque o problema básico depende da vontade política de exercer todas as sancións posibles, os controis posibles e implementar todos os recursos posibles, porque dificilmente, despois de toda esta época Feijó, cando se produce un retroceso sen precedentes do uso do galego na escola,
etapa infantil, ruptura da transmisión e relevo interxeracional, reducción de persoal en todos os sectores, recorte de investimentos en todos os eidos, xa se dixo, no mundo da cultura e do libro en galego, no mundo da traducción, no mundo da doblaxe, busquemos onde busquemos. Non hai sector en que o galego saíra fortalecido en estes anos. E normalización lingüística, de valo. E con iso, pois, chegamos a este final de etapa, 2016, veñen cun plan que quere obrigar ad futurum nalgo que é para nós inconsistente. Ten que rematar, señor Rojo. Voy rematando, é inconsistente porque, repito, se vostedes creen na afirmación que figura na páxina número 6 de que efectivamente as dificultades están na transmisión xeracional, todo o que sigue non serve para solucionar ese problema. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron, por o grupo.